O mellor do 2018 do Como que non? Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. E isto é unha nova que aparecía... Ai, estou sorprendido polo rápido que vou, así ao gran, non parezo eu. Unha nova que aparecía no diario Que, o pasado 24 de setembro, que di o seguinte, isto é real, Diario Que, un mariachi canta a súa moza e descobre que está casada. Un home quiso ter un bonito detalle coa súa muller, decidiu contratar a un grupo de mariachis que acudiron á súa casa para dito momento romántico, un aniversario, e, sen embargo, un dos artistas deuse de conta que algo non funcionaba porque estaba cantando pa súa moza, que xa estaba casada. Home, gracia creo que non lle fixo o momento. Pois o mariachi, bueno, reaccionou mal, tentou golpear ao home que estaba casado, que isto tampouco é tontería, porque ao final que culpa ten o home, el que sabería tamén. Sí, pero bueno, a violencia non é solución, está moitísimo máis tranquilo e imos falar co mariachi, non quere dar o seu nome por razóns obvias, pero está ao outro lado do fío telefónico. Moi boas noites, hola. Boas noites, chámeme Robert Rodríguez, que así non me moi de mariachi. Un momentiño que estou tocando cos compañeiros e teño que interromper, pillome no medio dun bolo, Moi ben, desculpe, non se preocupe. Teño que estar atento porque eu toco o guitarrón grande, pero non son solista. Vale, moi ben. Solista era ela. Como? A miña moza, bueno, a que dicía que era a miña moza. Esa sí que era solista. Solista de carai. Xa. Non vou tocar unha festa de aniversario de bodas co grupo. Como se chama o grupo? Órale cabrones. Vale, para que preguntarei eu. Eu estou en dous, o que lle dixen sí. É o que foi ao aniversario. Este co que estou tocando é Pinche Güey. Pinche Porque Güey. o cantante é axudante de chef, por iso o de Pinche Güey. Moi ben. Sí, continúe con non, espera un momentito que vai chegar o retrouso, teño que estar atento. Un momentiño, Sí, adiós. Un momento. Ai, mi amor. Ai, mi morena de mi corazón. Xa está. Bueno, ok, chegamos ali, resulta que sacamos os instrumentos musicais, poñemos a afinar ali as trompetas e todo, e de súpeto a cara da muller faiseme como coñecida. Claro. Como son miope, non vexo de lonxe, dixen, pois será que me estou equivocando, pero claro, cando escoitei que falaba e dixolle, cachalotito, axúdasme a poñer a mesa, dixen, se a miña moza min chamame cachalotito. Xa. Xefe de cargarde. Ai, mi amor. Estou tocando. Ai, mi morena de mi corazón. Claro. Vamos a aproveitar agora que chega o solo. Moi ben, porque é amante das baleas vostede ou... Non. Era amante miña. Xa non. Eu non sabía daquela. Para min era miña moza, pero é que resulta que estaba casada. Claro. Non, digo de cachalotito. O de cachalotito que non, chámame cachalotito porque estou como a un bocoi. Ah, vale. Que pase que ti deixas que te chamen cachalotito, eso, o que sexa, porque estás namorado. Claro, moi ben, claro. Cando vin que estaba casada, pois como que me contrariei un pouco. Sí. E preguntelle, imos poñer que se chamaba Felisa, por non dar o seu verdadeiro nome, que é María Rosario Torres Misterio. Dixelle, Felisa, como non me dixeches nada? E ela díxome, é que se me pasou. Home, por favor, espere, agarde. Sí. Ai. Estou tocando, perdonen. Sí, no. Ai, mi morena de mi corazón. Teño que repetir un momentinho, Ai, amor. Ai, mi morena de mi corazón. Disculpen, Sí. Nada, digo, pois, Felisa, como non me dices nada, digo, que se me pasou, pero como se che ia pasar? Claro. E aí xa me chimpou unha cousa, cando me dixo iso de que se me pasou, chimpoume unha frase que di ela, non esti, son eu. E dixen, isto xa me cheira mal. Claro. Non esti, son eu, di a tipa. Home, claro que, non, por suposto que esti, que me tes enganado como a un pailán, ocultándome que estás casada, eu non podía dar crédito. Bueno, porque non son unha entidade financiera, non? E claro, non... Dixo ao final, quedamos como amigos,
Como amigo me cachi na mar. Ti non sei, pero eu quedo como un parvo. Ainda por riba diante dos meus compañeros, menudo cachondeito todo o tempo. Iso sí, cantamos todo o repertorio de Paquita la del barrio, pero eu mirando para ela moi fijamente. Pero todas. Rata de 2 patas, a los ex no se les llora, que me perdone tu perro, y tu paleta, esa concretamente, cando cantei, y tu paleta, esa, estaba vendoa, pero vamos. Bueno. Todas esas tocabas, pero con unha, que se as virabas matasen. Bueno, pues nada, Robert Rodríguez, mariachi. Sí, non me chama así, pero non creo que se me coñeza, porque claro, bastante teño co meu. Claro, non, grazas. Desculpe que teño que volver a cantar, Pero esta que soe a mesma de antes. Sí, bueno, que pinche güey é a que ten no repertorio, porque o único músico profesional son eu, e os demais son todos axudantes de chef, e de tocar están limitados. Entón facemos 2 horas e media coa mesma canción de Antonio Banderas. Moi ben, bueno. E nos pagan, isto é increíble. A nos tamén. Bueno, moi boas noites. Veña, grazas. Grazas por... Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Las mujeres no me faltan ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ya me dicen dónde voy. Vale, moi ben, grazas. Un aplauso para este home. Hai que estar en pos da igualdade. Igual que hai que estar aplaudindo fuertemente cando, por exemplo, tes no programa a sorte de contar cun fenómeno como Pedro Brandariz. Que tal? Bueno. Que tal? Tresandí veño un pouco así de bajona. De baixona. No, porque foi unha clase de mindfulness e sí, vexo a vida de outra maneira. É máis, isto do como que non, como que me estresa un pouco. Eu que vos sigo en todas as redes sociais que tedes, digo, non paran estes rapaces. Hoxe emitimos, mañán gravamos, ahora descárgate el videopodcast, dale al like, suscríbete, bájate non sei que, entra na página da Radio Galega, diste, para un pouco, me cago en 10. É que, isto hai que cortarlo de raíz. É que... Facebook, Twitter, Instagram, vos falta fazer o programa en Stories, Unha idea que tuve aí, pero, no, a ver, por favor, que isto hai que cortalo de raíz e fazer o que sei, como se facía antes, informe semanal. É dicir, na Radio Galega, como que non? Os luns, que hora se bota isto? Que hora é agora? 12:25 e é a única maneira de escoitalo. Quen queira que se poña a radio, que tampouco... Pero que se non... A mí non me dan os gigas para descargarme todo. Non me dan os gigas. Sabes? Eu escoito primeiro no podcast, logo en videopodcast, logo... É dicir, a veces me son en directo aquí, digo, me cago, a mí xa me sei os chistes e todo. Non, isto é que, aparte, o mundo tecnolóxico lévanos por un camiño de destrucción. Temos que frenar, un formato, e xa está. Unha rede social, escolle que queiras. Unha. Quen queira ver unha foto do como que non, pois estamos en 20. Punto pelota. E xa está. Non, que é verdad. A tecnoloxía, está para axudar as persoas, non? Pero que pasa? Que cando estamos cómodos nunha tecnoloxía, cambian para outra. O meso, é dicir, a tecnoloxía, por exemplo, VHS. Os VHS, que a cantidad de cintas que tiñan unha casa, que hasta as compraba a Voz de Galicia, aquí compraría del Escofaro, pero bueno, ¿no? El paciente inglés, los puentes de Madison, Lawrence de Arabia, La vida es bella. Hombre, estas películas hay que telas na gloria, porque ahora
ocupanche un espacio e dache rabia porque veñen no seu blister, na súa funda, que dices tú, oye, isto é unha pasta, que agora, claro, eu xa non teño vídeo, xa non hai, entón aguantas, tes un tempo de colchón, de non as vou tirar. Igual que volveu o vinilo, igual, no? Eu teño, no, en serio, teño un lote de cintas casete, por si acaso volven. Bueno, si volven as cintas casete, camelas xúntense outra vez, Chaman o do piano tamén. Vente, venga, que... Vamos. Sí, no. Pero... Y el Fari resucita. Un día, vuelve la cinta casete, o Fari volve a vivir outra vez. No, pero que sei, que faz cas cintas VHS? Menos mal que os galegos reciclamos, somos de reciclar. Entón, por exemplo, a miña nai pela os DVD, os VHS, ábreos, e que a cinta que ten por dentro, na horta, ponllo os paxaros, normal, Porque ser que un paxaro ve o fotograma e dice, no, por aí non. Non sei. Que ao principio decía, mamá, pregúntame que cinta coges, Sabes? La vida es bella, déjala por el final, por si acaso, non? Pero ahora digo, no, aeito, jasta. E logo dixen, bueno, VHS, veña, non hai que anclarse ao pasado, hai que dar paso á tecnoloxía, venga, DVD, Que eu non fun aí comprando Laserdisc o Betacam, non. DVD, unha tecnoloxía, home, isto si, aparte ocupa moito menos, hai DVDs que teño na casa sin abrir. Porque é máis cómodo darlle ao ordenador e bajarte la película, digo, conectarte a unha plataforma legal, que ir ao armario e buscar a vendese a película esta. E que facemos cos DVDs tamén? Pois tamén, para espantar paxaros. É dicir, en Galicia, todo o que non se utiliza, todo o tecnológico que non se utiliza, sirve para espantar paxaros. É dicir, eu non sei como os paxaros entren en Galicia. Normal, Que vai ser un paxaro que ven pola A6, ou senón... E chega e ve pendurado un disco de Xil Ríos ou de Philip... Dá a volta, aí non entro, Pero bueno, que é así, reciclamos todo, E me queda un minuto. Pero digo, somos de reciclar, hasta reciclamos, eu que sei, por exemplo, todo, os somieres. Hai un somier, este somier non o vou tirar, pois mira, fago un cerrao. Pa que? Sabes? Así nos vai. É dicir, a orixe de que Galicia sea minifundista son os putos somieres. Porque dache pena tiralo e dis, fago un cerrao. Pa que? Pa nada, pero fago, sabes? Ou as bañeiras. Porque ahora hai moita moda de sacar as bañeras. Por que? E poñemos bebedoiros para vacas, Bueno, onde son eu, que son doleiros, allí ponemos criaderos de ranas, sabes? Sabes, pero bueno, que sei. Pero, que quitamos todo, hasta quitamos o bidé, home, por favor, quitar o bidé dos baños, E agora vamos meter hai uns retretes agora novos que son sin papel, non os vistedes? Xa os andan anunciando. Estas navidades vai ser o éxito do number one. Levan un chorrete, que diste, claro, o chorrete é fresco, é frescor, pero se non hai papel para secarte, que faz? Esperas aí, un pouco abaneando para que iso seque, ou subes o calzoncillo e que ya siga la cocción en solo, ou eu que sei, aparte, mira, sí, reciclar, sí, pero por favor, con sentidiño, de acordo? Así que nada, por favor. Pedro Brandariz, amigos. Humor na Radio Galega, como que non? Con Carlos Tresandí. Toni Lomba, Isabel Risco, este clásico Rata de dos patas, forte aplauso para eles.
aquí a xente de bailar ni puta idea, Ímolo. Rata inmunda, animal rastrero, escoria de la vida, adefesio mal hecho. Infrahumano, espectro del infierno, maldita sabandija, cuánto daño me has hecho. Alimaña, culebra ponzoñosa, desecho de la vida, te odio y te desprecio. Rata de dos patas, te estoy hablando a ti, porque un bicho rastrero, aun siendo el más maldito, comparado contigo, se queda muy chiquito. Maldita sabandija, que se nos fue la pista. Maldita cucaracha, que hieres y que más. Culebra ponzoñosa, desecho de la vida, te odio y te desprecio. Rata de dos patas, te estoy hablando a ti, porque un bicho rastrero, aun siendo el más maldito, comparado contigo, se queda muy chiquito. Me estás oyendo, inútil, llena del infierno, cuánto te odio y te desprecio. Maldita sanguijuela. Maldita sanguijuela, maldita cucaracha, que infectas donde picas, que hieres y que matas. Alimaña, culebra ponzoñosa, desecho de la vida, te odio y te desprecio. Rata de dos patas, te estoy hablando a ti, porque un bicho rastrero, aun siendo el más maldito, comparado contigo, se queda muy chiquito. ¿Cómo que no? Toni Lomba, Isabel Risco en directo, no, como que non? Imos recibir en The City, como sempre facemos, cun calurosísimo aplauso a Carmen Méndez. Moitísimas gracias, estou encantada de estar aquí tamén, Carlos. Vou facer algo distinto polo que fun nomeado os Mestre Mateo. Vou cambiar un pouco de rexistro, porque eu estou hoxe aquí porque estou moi contenta e moi orgullosa de algo. É que aprendín a fluir coa vida. Xa vos lo digo. Xa vos digo que se non fluira coa vida non estaba hoxe aquí en Como que non, porque o primeiro que lle preguntei a Carlos é polo guión e díxome, despois xa te explico. Estou esperando a que me explique. Pero bueno, mentres tanto, veña, vou contarvos algo para que me coñezades un pouquiño máis e de onde me ven todo isto. Eu estudiei unha enxeñería. Eu son actriz, pero estudiei unha enxeñería, isto é certo, E quedei algo tocada. Dicíame miña nai, estudia, que porque estudias non che vai pasar nada. Bueno, a min pasoume. Eu non sei se... Aquí hai algún enxeñeiro?
Non, bueno, seguro que coñecedes algúnas, seguro que sí, non? Bueno, sí. Pois os enxeñeiros son persoas de mente analítica, organizados, estructurados, extremadamente racionais, moi metódicos, vamos, un auténtico coñazo. Eu tomeime moi en serio a carreira e quedei un pouco obsesionada co orde co control. Tiña unha asignatura que se chamaba Control de Procesos Químicos. Para min era control, así, a secas. Saquei matrícula de honor. Entón, levo dende que saín da facultade pulindo as miñas obsesións e agora xa estou ben, xa se me nota, que estou prácticamente ben, pero... Bueno, sí, estou ben, de cerca nótaseme. Pero eu antes era unha tola por controlalo todo. Os controladores aéreos ao meu lado son uns pimpins, xa vos lo digo. E os que fan os controles de alcoholemia, uns aficionados. De feito, outro día, tomei un mojito e collín o coche para ir para casa. Mal, isto non o fagades porque está mal, pero é que total tiña a casa a 150 metros e dixen, malo será. Bueno, pois mal foi. Pararon, mandaronme soplar e soplei e puxo o aparato 00. E eu xa lle dixen ao tipo, está mal. Digo, tes o aparato estropeado. Collín o maquinurrio, volvín soplar 0,25. Dixenlle, biches, agora? Sí. Catro puntos e 500 euros de multa, pero o control fíxose correctamente. Porque se vas facer un control, fai no ben, e senón non lle chames control. Di que vas facer un sorteo de alcoholemia e que Dios reparta sorte. Claro. A min a xente incompetente pome dos nervios. O outro día, non é por ti, Carlos. O outro día fun ao súper e leo na etiqueta dun produto. Pode que conteña trazas de gluten. Eu chamei ali unha tipa, dixenlle, mira, perdona, canto é unha traza? O sea, que é un ferrao, unha ración, unha tapa, e que tipo de advertencia pode que conteña? Porque que iso non é unha advertencia. Iso como moito é un rumor. Bueno, pois eu agora, porque eu estou ben, pero antes eu non podía facer nada sen apuntalo antes previamente na miña axenda e organizalo todo metódicamente. Eu facía todo o que apuntaba. Porque iso de tachar ou deixar sen facer cousas que tes apuntadas na axenda, iso non é de xente normal. Eu todo o que apuntaba facía a rajatabla. Por exemplo, eu anotaba a hora exacta na que saía da casa, por onde tiña que pasar e con quen tiña que falar. Por exemplo, eu tiña apuntado que quedara con Álvaro ás 5. Pois aparecían Álvaro e Manolo, eu con Manolo non falaba. Claro. A ver, claro que avisaras, eu non teño nada en contra de Manolo. Ao revés, porque a mí Manolo encántame. Porque Manolo ten unha mirada, a min Manolo gústame incluso, vosoutras vadesme entender, incluso ata para falar con el. Pero é que a min, claro, Manolo non me avisara e eu non o tiña anotado. Entón dixen, bueno, creo que estou mal, digo, isto hai que solucionalo. E claro, solucioneino, porque estaba fatal. Solucioneino porque fun ao psicólogo. Como dice miña tía, o médico dos nervios da cabeza. Bueno, oye, mano de santo, porque eu desde que fun xa non estou para nada obsesionada co control. Levo 1 ano, 6 meses, 3 días, 8 horas traballando niso e eu sou unha persoa completamente nova. A min cambiou unha vida, como cando cambia o goberno. Pero porque tive moita sorte, porque me tocou unha psicóloga boísima. Nada máis verme xa se detectou que eu tiña un problema co control. Sentouse, mirou os ollos e díxome: Carmen, por favor, deixa de ordenar alfabéticamente todos os meus títulos e diplomas e senta dunha puñetera vez. Eu dixen, que eminencia, a Messi da psicoloxía. E dixenlle, bueno, pois a ver, que teño que facer? E dixeme, tes que calmar, tes que aprender a improvisar. Eu improvisar non sabía o que era. Resulta que é facer como a Xunta co orzamento da Cidade da Cultura. E díxome, take it easy, take it easy. E dixenlle, bueno, pero como me take it easy? E
recetoume clases de meditación. Eu vos non sei se sabedes o que é. Máis ou menos. Eu non. Eu ainda non me enterei. Eu fun ali ao xinasio, digo, bueno, vou-me apuntar. E o meu profesor chamase Ramahamba González. O tío ten pinta de chamarse José María, pero se lle fai ilusión, chamamos a Ramahamba. Eu non me entero de nada do que me dice. O primeiro día cheguei ali e dixo, vamos a hacer el saludo al sol. Eu ia entregadísima, dixenlle, hola Sol, soy muy fan de tu vitamina D, que lo sepas, te sigo en todas tus puestas, aquí tienes una amiga para lo que necesites. Moa, Sol, guapo, eres un sol, Sol. Bueno, pois non era iso. Resulta que é un exercicio no que ti estás de pé, dobraste, tiras to chan, volveste a dobrar, despois volveste a poñer de pé. A ver, fácil non é. Eu estive 2 meses sen sair da casa por medo a toparme co sol e ter que saudalo. Eso sí, cando acababa a clase de meditación, ya que el home paraba de decir chorradas, eu estaba encantada. Eu estaba como se estuvera sedada, super happy, flower power. Eu estaba como drogada. Sí, como drogada, porque, a ver, outra cousa non, pero eu de drogas controlo. E non é polo que pensades, é que eu non provei un porro na miña vida. Pero xa vos dixen que estudiaron a enxeñería, non? Pois estudiei enxeñería química. E fago unhas croquetas de Speed que están boísimas. Ya a pasada noite boa fíxenas na miña casa e xa sabedes, estaba a miña abuela, xa sabedes como son as abuelas, estaba, ai meus nenos, eu para ano que ven non sei se chegarei. Comeu 3. E non paraba de dicir, para ano que ven repite como hai Dios. E eu dixenlle, moi ben abuela, moi ben, pero baixa da mesa e vístete. Podería dicirvos máis recetas, pero como temos un guión que seguir, vou parar aquí, porque temos aquí unha empanada que tamén a trouxe. Pero se eso despois do programa intercambiamos emails e eu pasovos algunha recetiña máis, vale? Moitas grazas! Como que non? O mellor de 2018. Lendo que diario, lín descubrín o seguinte. Un mozo gradúase en Dereito disfrazado de Spiderman. Podedes velo en directo aquí na doble pantalla no vídeo podcast. Os que esteades escoitando pola radio vai ser difícil velo, pero imaginadevos un señor que recolle co birrete todo e toga, saca a toga e vai o tipo vestido de Spiderman pero con máscara e todo. Foi en Ciudad Juárez, en México, un rapaz de 21 anos que saiu a recibir o seu diploma ataviado coa toga, pero sacou e tiña o que ven sendo o traxe de superheroe. E témolo, ademais, ao outro lado do fío telefónico, creo, imos tentar falar con este estudante. Hola, boas noites. Moi boas noites, Spiderman. Non. Eu son Spiderman. Spiderman é o meu pai. Vale. Se é como de Kirk Douglas e Michael Douglas. Vale. Chamándose igual, sí, pronúnciase distinto. Correcto, vostede é Spiderman, non? Pero non sí, Spiderman. Correcto. Sí, señor. O meu pai era o da canción de Spiderman, el hombre araña, Spiderman, protege la ley, Spiderman, no temes a nadie, sí. Spiderman, si los agarras con tu pela especial. Vale. Xa está. Sí, eu son, ese era o meu pai. Correcto. Eu son o de Spiderman, ni no Xa. Si los agarras con Vale. Isto é familiar, o de Spiderman, quero dicir, o Spiderman ven de familia. Sí, bueno, eu Spiderman son, pero meu pai foi Spiderman. Meu pai foi Spiderman, meu avó foi Spiderman, a miña nai foi Spiderman tamén. Moi ben. Menos o meu irmán, non? que foi o único que non seguiu coa tradición familiar. Os demais da familia
todos. Eu son Spider-Man de quinta xeración. Pero entón o seu irmán a que se dedicou? O meu irmán é Doctor Muerte. Ah, vale. Sí, porque, bueno, sempre padeceu moito de vertixe. Sí. A él, o das as alturas, ten medo ás alturas, ten fobia, medo ás alturas. A él o de columpiarse non lle vai. Bueno, el columpiase doutro xeito. Bueno, non somos unha familia de columpiarnos moito, pero sí, moito, centrémonos. Botamos por fora. Pero bueno, sí, el sempre foi moito máis, como dicilo, moito máis cabronazo. Ajá, vale. El foi moi mala persoa de sempre, claro, el tentou seguir a tradición familiar, pero, por exemplo, en vez de loitar contra os ladróns, se vía que estaban atracando a alguén na rúa, uníase ao roubo e ao final acababa atracando a víctima e aos atracadores tamén. Vaya, sí. E iso polo código ético de Spider-Man non o podes facer. Correcto. O meu pai dixo, pois, chica, aunque sei, estuda para Doctor Muerte, vale, valle moi ben, Sí. Valle moi ben, porque a verdade é que el é moi espectacular facendo iso, fai crimes organizados preciosos, ten un país-estado propio onde goberna con man de ferro, é un dictador que da gloria a velo, de verdade, Xa. Hai xente que xa sabes que vale, que ten un don especial para a maldade, e o meu irmán sempre foi moi cabrito, moi malo. É moi, o sea, el é moi bo no seu traballo, é moi malo. Moi bo, que sí. Bueno, vamos, xa me entenden. Bueno, o caso é que chamamos porque acabamos de enterarnos que acaba de licenciarse en Dereito pola Universidade de Sí, Ciudad señor, Juárez. acabo de licenciarme, sí, señor, sí. E foi vestido de Spiderman a graduación, ademais, non? Sí, pero isto ten unha explicación, porque como eu cando fun facer a matrícula, o primeiro ano, cheguei super xusto, porque era o último día, xa case estaba a piques de pechar a ventanilla. Ajá. Que pasa? Que tivera unha confrontación, unha loita a morte co Doutor Octopus. Bueno, total, ao final, o típico, despois dunha loita a morte, fomos tomar unhas cañas, foiseme a hora, e xa non me deu tempo nin a cambiarme, vamos, fixen a matrícula co traxe. Correcto. O problema foi que o día seguinte quixen ir de identidade segreda, pero non me deixaban entrar, pois non me recoñecían. Vaya, claro. Entón tiven que facer toda a carreira co traxe de superherói. O sea, porque vostede é da familia Parker, non? Igualmente que sí, señor, claro que sí. O meu pai é Peter Parker. E vostede tamén. Eu tamén son Peter Parker Jr. Moi ben. A xente cree que o que nos dá carto é o de ser superherói. Pero é mentira. Porque, por exemplo, eu que son Vingador, por exemplo, por convenio, son 80 euros netos ao día e son fijo discontinuo. O sea, aí en plantilla que está Capitán América, Thor, pero como é Deus e tal, pois dalle un pouco igual ao conto, Iron Man, que o que paga, bueno, Iron Man, xa falaremos no seu momento, pero é un tipo moi boa persoa como pagador, cerdo. Bueno, claro, vas o día. Eu vou facendo cholladas por fora, pola miña conta. En B todo, porque senón non dá. E nós temos sorte a nosa familia porque, claro, veño dunha saga de xente que fixo un imperio cos bolígrafos. Parker, claro, sí, xa. E temos aforros e tal, pero a vida de superherói non dá, Eu por iso saquei a carreira de Dereito. Xa de paso que captura aos ladróns, pois ofrézolles o pan completo e doulles a oportunidade de facerme o seu abogado. Bueno, parabéns, Spider-Man de parte non confundir con Spider-Man, que é o meu pai, Peter Parker. Peter, non confundir. Se quere engadir algo máis? Ai, sí, podo contar un chiste de Spider-Man. Bueno, que non temos moito tempo. É moi rápido, Bueno, pero... Espérate, xa verás, que brutal. Pois o meu pai é Spider-Man, e di a outro, vaya tela. Vaya tela, non se entende, porque claro, como as arañas sendo, e di a outro, pois non. A mellor non a colleron, eu mordeome esa araña. Bueno, moitas grazas. Grazas, parabéns, veña, un aplauso para Spider-Man. Nos temos un millennial de garda que, ademais, un tipo recatado, elegante, e que se chama Fernando R. que ten esta sección, Xeración Espontánea. Chamán.
autoproclamado cómico máis sexy de Galicia, Fernando RQR presenta Xeración Millennial. No, pero corta todo. Paren as rotativas. Para. Espera, quieto. Borra todo. Acaba de mesturar a sección deste, o nome da sección deste ano co do ano pasado. Xeración Millennial, dixe. No, xeración espontánea. Efectivamente. Eu sempre digo espontánea. Pero é con ese, non? Sí, pero bueno, a dislexia ten a Nadal, que bonito. Nadal. Bueno, de que ves falarnos? Party la Christmas. Bueno, estou fatal hoxe, de verdade, o Nadal tenme fatal, sabes que? Sí, antes de que continúe. Sí, é o momento de achegarvos ao vídeo podcast anteriormente mencionado, porque este é o aspecto que debe ter este señor neste programa, que leva un poncho. Pola túa filla, que me dixo que o sepas. Pola miña filla? Pola túa filla, que dixo que... Que dixo? Que te puxo? Está o gorro ese de ruso que tes, que gustame a mí moito. Vale, o gorro de ruso, moi ben. Pois aparte hoxe que hai pouca calor aquí no... Sí, estamos nos cocendo. Debes estar... Bueno, o de fin de ano, que eu, a xente que ven aquí, eu a teño estima, pero teñen unha idade tamén. A idade que a xente que nos escoita ás veces. Moi ben, empezamos ben. A xente que nos escoita ten unha idade. Ten unha idade. A ver, unha idade preciosa. Unha idade temos todos. Unha idade preciosa. Que xeito de faltarlle o respeto a idade. A xente ben, pero vai dicir, o tamborilero, Rafaela Carrá, todas esas cosas. Entón, eu veño a darvos un pouquiño de... Mira como ri. Marisa, mira como ri. Marisa, cal é a túa canción de... Pon aí a Marisa un momentillo. Cal é a túa canción de fin de ano que ten que soar para apuntala xa? ¿Ves? Una de Rafael. El tamborilero. Pues mira esa. El camino que lleva a Belén. Pom. Bueno, é igual. Xéneros musicais así da xuventude millennial. O primeiro, o máis millennial que hai, que está petándolo moito. Espera un momento, estructura isto. Que queres falarnos? Dos xenros musicais, Carliños, digo cho sempre, os xenros musicais. Os xenros non, bueno, é igual. Os xenros son claro, por eso, os xéneros musicais. Pini, comezamos. O máis millennial que hai agora mesmo é o bolero. Entón, que vas a decir o trapo ou algo. O bolero, dalle Pini, de verdade, este é certo, dalle Pini. Este é o último. E aparte temazo, Esta ambición desmedida por las mujeres, la pasta y los focos me está quitando la vida, muy poquito a poco. Vai, corta Pini. Quen sabe esa canción? Hai xente que sabe esta canción. Mira, a xuventude. Espera, pon outra vez. A xuventude, sube. Que faban un ship link. Pero pola un ship link. Pola metade, dalle pola metade, polo retrouxo, Pini. Se pode ser. Por ti, mami. Mira. Lo hice por ti. Lo hice por ti. Pa' que me mires. Lo hice por ti. Pa' que me quieras. Lo hice por ti. Yo he nacido. Mira. Esta é a parte mellor, escoita. Pero tu amor Dimos escoita. Y ahora quiero triunfar y ganar y salir en la tele y la radio. ¡Bravo! O que se eleva, o bolero, que se eleva, Zetangana a tope. Vale, quen é este individuo? Zetangana. Vale. Son moi fan, Zetangana, lembro aquí a Touri lendo aquel guión que lle fixo Óscar Cruz, que poñía Zetangana e non tiña nin idea de que puña ali, escarallábase da risa cando ia lendo o guión sin preparar, por suposto, como todo neste programa. Claro. Despois, como imos de tempo? Malamente, non? Malamente, ¡tra! Eu quería Sin querer. Mamá, eu quería que íamos librarnos neste programa desas bromas, pero vexo que non. Perdón. Iso tamén... sabes que hoxe pasou unha cousa moi graciosa. Iba no coche escoitando malamente. O sea, acabas de preguntarme como imos de tempo, vasme contar No, moi rápido, despois xa corto rápido. Vale. Iba escoitando malamente con meu pai.
E dixo, esta rapaza tal, está petando, sí, bueno, é o que se leva. Bueno, pero a canción, de que va? No, porque claro, o rollo das cancións é entender algo un pouco tal. No, de que va malamente? E non yo supen decir tampouco. Dixo que vexo o vídeo a ver se se entera de. Pero bueno. Espera, como di, Rocío. Que vexo o vídeo a ver se se entera de. Claro. Isto como noso, que o mellor na radio non o entendes, pero Claro, un apoio visual. se non entendes algo na radio vas ao vídeo. Bueno, Claro. entón, temos a Zetangana. Bueno, tes un par deles máis, se va rápido. Sí, bueno, con un máis chégame, porque isto estaba vendo novos ritmos. E bueno, hai K-pop, que o Sí, K-pop moi bo. K-pop coreano. no. The Passenger non é outra. K-pop, K de Korean pop. Corean Que pop. como canto de loco, pero en coreano. Akiri aquí, chica, zapatillas, akiri. Pop, pero en coreano. Pues. Xa. Xa remato con isto. O tecnofolk. O último Pini. Tecnofolk é unha cousa que boa a cabeza. Porque cancións galegas, que é de verdade, non é de risa isto, son cancións galegas, pero como moi tecno. Dalle Pini. O sea, que o de Zetangana era mentira. Vale, no. Isto é tolísimo, Bayuca. Isto mola, cuidado. Isto non é risa, isto mola de verdad. Eu traio calité, Esta era a parte máis seria da historia. Esta mola. Vale, moi ben. Bayuca. Bayuca, bueno, isto está moi ben. Isto mesmo podería soar nunha festa de fin de ano, como que non. ¡Clan, clan! Sonan as campanas. ¡Clan, clan! Sonan as campanas. ¡Bam, bam! Rematou a raza humana. Ojú, miña ánima. A música non é mala. Gustarache ou non, pero ti, cala. Cada xeración coa música fai estragos. As notas son como vagalumes nas lúas dun mago. Iso sí, solo hai unha Rosalía e naceu en Santiago. Como que non? The best of 2018. Non sei como reconducir isto. O mellor é recorrer os clásicos. Un clásico neste programa é, sen dúbida alguna, Osvaldo Digón. Ben, moitas grazas. En primeiro lugar, sorprendeu unha noticia de que liberalizan os nenos de San Ildefonso, porque eu sempre escoitei, perdón pola ignorancia, que estaban na granxa de San Ildefonso. Entón, cando eu escoitei a noticia, pensei que abriran as cancelas e dixeron, nenos, a la calle. Eu, de verdade, que o entendín así. Ben, despois desta tontería inicial, quero falar, non sei, o programa gravase hoxe, pero emítese o día, bueno, é igual, Nadal, non? É igual, si total teño dislexia continua. Mire, entón pas compras, non? Eu quero facer un consello que ven do meu pai. Meu pai é un tipo moi coherente. Meu pai sempre de pequeno me dicía trai tique, pedide tique. É un consello que dou aquí no medio radio, como digo. Pedide tique, por favor, tique. Meu pai dicía, trajiste tique, e el tique, onde está o tique? Tu tique, viña, tu tique, eu trajiste tique, e el tique. Trae tique, e onde está el tique? E el tique? E papá veño do colegio, e el tique igual. El tique, meu pai tique, quería tique todo rato. Tío, iba a comprar o pan, trajiste tique do pan, e o pan, tique. Trajiste pan, e o pan, e o tique, joder, había veces que non levaba pan, levaba o tique, valía igual.
Unha obsesión, de verdad, pero é que ele levaba a contabilidade da casa e é normal, non? Iba as gominolas, eu comprar gominolas, trajiste tiki das gominolas, eu tiki. Eu dixo, papá, o das gominolas ten a uña do dedo meñique larga. Trinchas gominolas así con elas. E non las dá, non me vai dar tiki, papá, non me vai dar tiki. Por favor, unha obsesión cos tikis, tiki para todos lados. Na máquina, no peaje, Dios mío, que eu veño da Coruña, por cierto, isto cando se cobra. Porque veño de Coruña, os tiques, meu pai na máquina dos tiques, porque quere tico, sou tique na máquina. No coche, meu pai non arrima ben. Meu pai non arrima ben. Vai no coche, el está no coche e a máquina a tomar polo cu. E meu pai saca a cabeza pola ventanilla, saca así todo, estira, non chega. E el quere chegar. Arrima o coche, papá, eu chego igual, chego igual. Eu chego, non vou chegar. Home, por Dios, metes a cabeza así, na ventanilla, e abre a porta do coche, pero segue dentro da ventanilla. Igual. E te dice, papá, que estás facendo? Isto é absurdo. É absurdo. Estense estirado tanto meu pai que ten pagado o carril do lado a xente. Por favor, eu digolle, papá, hai cosas que non dan tique, home, por favor, as máquinas de tabaco non dan tique. E meu pai fuma e non dá tique e aí non protesta. Por qué? Porque lle convén. Pero carai, pero vi unhas fotos, que as fotos estas das máquinas de tabaco non sei se as vistes alguna vez. A min danme noxo, tío. Repío, botan para atrás, cuidado, para concienciación, non. Ese tipo que, as fotografías dun tipo que sai cos dentes así todos. Coñecedes? Cos dentes así todos. Que miraba a peli e digo, tú estabas mal de antes. Tú no estás así de fumar. ¿Verdad? Tira la sonrisa así. Si fumas, que fumas dinamita por la boca y explotas. ¿Qué tipo de concienciación es esa? Sabedes que había un tipo, se nos está escutando en la radio, no dando podcast, ou véndonos dende a radio, que tamén podría ser. Que hai xente moi rara. Había un tipo que decía, salía nas cajetillas de tabaco e decía que era él. Non sei se vos soa esta noticia. Había un tipo que salía na camilla e denunciou a tabacalera porque pensaba que era él. Eu vivo nun barrio moi agradable, pero sigue sendo barrio. Pois hai un yonki do meu barrio que di que o dos dentes, ese soy yo. Ese soy yo. E díguete que non, porque a verdade é que coincide, Coincide. É un tipo, hai que ter coherencia, joder, hai que ter coherencia. Me parece tipo así, coherencia nas máquinas. Papá, se vas pedindo tique na máquina de tabaco que che den tique. Coherencia. Porque senón é como ir ao Decathlon. É que che atenda un yonki tamén. Falando desto. Tú vas ao Decathlon. Buenas, ¿qué querías? Venía por unas zapatillas, unas zapas guapas. ¿Y para qué son? Para correr. ¿Y luego qué hiciste? Bien, no. ¿Qué hiciste? No, teño pensado ir a correr, lo tienes planeado, ¿Tú que eres pronador o supinador? ¿Vas a correr con los calcetines de algodón? Sí, no. Mézclalo con acrílico que te da un viaje. Xente así, no, pues coherencia. Meu pai pide coherencia con estas cosas. Pero tamén non sei como vou de tempo, non? Coherencia, non? Coherencia, pide coherencia. Meu pai, por exemplo, eu non sei pedir no McDonald's, e con esta historia supoño que xa rematarei. Meu pai non sabe pedir, eu non sei pedir no McDonald's igual que o meu pai. Chego ao McDonald's e miro esa fotografía e digo, me das unha Burger Big Mac, Burger Big Mac, Big Big Mac, Burger Miss Big Mac, Burger Big Mac, Burger Mac, Menú, McGrath, Burger Miss, McGrath, Burger Miss, menú, aí ven, menú, Burgers, Dirger Mac, Dirger Mac, bum, aquí limbilela, ao final digo esa de aí, esa da foto, a da foto, e o tipo, a tipa que me atende me di que se patan máis, ya. Eu digo sempre normal, porque non entendo nada normal. Pois fun como meu pai ao McDonald's. Evidentemente, cando nos serviron, pediu tique, meu pai.
xa o deron inmediatamente antes de pagar, incluso. E cando estábamos sentados rematamos e o meu pai foi cara ao mostrador. E foi a primeira vez que vin o meu pai cabreado, porque seguramente habría algunha falta de coherencia. Meu pai cabreaba, facendo aspaventos, a dependienta que lle estaba atendendo. E cando chega onde a min, dime, que non hai palillos. Dende aquí quede facer unha chamada a todos os restaurantes deste tipo de comidas. Por favor, poñede palillos, tique, palillos e coherencia. Graciñas, é o que pido para estas navidades. Gracias. Gracias. Osvaldo Digón, amigos. O humor na Radio Galega. Osvaldo. Como que non? Con Carlos Un Tresandi. aplauso para Iván Müller, por favor. Sí, bueno, pues entón vai interpretar Iván Müller con Maldito Murphy en riguroso directo por primeira vez e sen ensayar, que eles quixeron ensayar os Maldito Murphy, pero nos dixemos, no, esa é a saída fácil. Sí, a idea era humillarme, no, bueno, claro, veña. Non será por Iván. No, claro. Entón, o que vas facer é, eu quero que cantes ti, Iván, e logo que fagades o retrouso xuntos. Que che parece? Vale, porque aparte está de Ni tú ni nadie. Esta vez Ni tú ni nadie era, cantaban os dous, Alaska e o outro. Empeza aquí Juan, un momento. Empeza Juan e logo cantas ti, moi ben. Ti fas de Alaska? Eu fago de, sí, moi ben. Nebraska, de quen queiras, Carolina del Norte, todo. Moi ben. Bueno, pois, a ver como sae un experimento. Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, David Augusto na produción, Fernando RQR. E hoxe rematamos o programa con Iván Müller cantando a la limón cos Maldito Murphy, ese clásico de Alaska e Dinarama que é Ni tú ni nadie. Grazas, vémonos o vindeiro luns ás 12:04 da noite aquí na Radio Galega. No como que non? Haces muy mal en elevar mi tensión, en aplastar mi ambición. Tú sigue así y ya verás. Miro el reloj mucho más tarde que ayer. Te esperaría otra vez y no lo haré, no lo haré. ¿Dónde está nuestro error sin solución? ¿Fuiste tú el culpable o lo fui yo? Ni tú ni nadie, nadie puede... Mil campanas suenan en mi corazón. Qué difícil es pedir perdón. Ni tú ni nadie, nadie puede... Puede... Vete de aquí, no me supiste entender. Yo solo pienso en tu piel, no es necesario mentir. No es necesario, no lo es. Y qué fácil es atormentarse después. Pero sobreviviré, sé que lo haré, sobreviviré. Sin solución. Fuiste tú el non, agora non. Ai, como caíche de ese bobos. Nadie puede cambiarme. Nuestro error sin solución. Fuiste tú el culpable o lo fui yo. Ni tú ni nadie, nadie puede suenan en mi corazón. Ay, qué difícil es pedir perdón. Ni tú ni nadie, nadie puede cambiarme. Puede cambiarme. Nadie puede cambiarme. Ni tú ni nadie.
¡Te reviento! Home, Yordo, ¿cómo que no? ¡Maldito Murphy Eurovisión!